Bo día a todas e a todos. Graciñas por asistir a esta, bueno, a esta formación, a todas as que levamos feitas ata o de agora. Na formación de hoxe concebímola, falei con Antía para ver se nos podía dar un pouquiño. Antía, bueno, Antía é colaborador, que vai a ser a que vos vai a dar a formación, é colaboradora da área de deseño de Podemos Galicia, ademais de participar activamente en Podemos Nigrán, en Rebeldía, creo que non precisa moita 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 presentación, a compañeira. Graciñas, Antía, o primeiro de todo. Por que unha formación sobre edición de vídeo? Pois porque creo dúas cousas. A primeira, que debemos alternar as formacións máis de fondo, máis técnicas, máis políticas, como as que fixemos, pois, por exemplo, o pasado domingo, con algunhas un pouquiño máis prácticas, máis de ferramentas, máis de coñecer, pois algunhas das opcións que temos disponibles para, sobre todo para a xestión dos nosos audiovisuais a nivel de círculos, a nivel de, bueno, onde teñamos concelleiros, concelleiras e demais. Entón, a edición de vídeo normalmente faise con ferramentas de pago, así que, bueno, Antía tiña controlada esta ferramenta coa que nos vai dar hoxe a formación, e con elo, pois penso que para facer uns vídeos decentes e sair de vez en cando de algún apuro que poidades ter, ou se queredes facer algunha denuncia máis mediática, pois creo que é interesante este tipo de ferramenta. Eu non me estendo máis, a semana que ven, en principio, se non hai ningún cambio de última hora, imos ter unha formación específica sobre dúbidas habituais, sobre como mellorar os nosos textos en galego, dúbidas habituais, pois, con ortografía, con gramática, etc., para mellorar un pouquiño, pois eso, algúns dos erros máis comuns que cometemos sobre todo ao escribir e demais, que ás veces pois temos esas dúbidas. Remataremos as formacións deste mes pois falando un pouquiño de vivenda, tamén se todo vai ben. O derradeiro domingo de abril, esa formación pois a impartirei seguramente eu. Non me estendo máis, Antía, douche a palabra, eu paso a silencio, espero que vos resulte interesante a formación, e como sempre, pois nos próximos días, se vos queda calquera tipo de dúbida ou similar, nalgúna das canles que temos de organización, tanto de comunicación como de organización propiamente, plantexades calquera dúbida, e ven Antía, ven eu, ven quen sexa, vos clarexamos as dúbidas. Nada máis, eso, esperamos que vos resulte interesante a formación. Antía, toda túa. Moitas gracias, compañeira. Igualmente. Pois, bueno, eu son Antía, como dixo Óscar. Antes de nada, comentar que para a xente que chegou agora, que vou vos pasar ao final da formación un PDF, que é unha guía moi moi sinxela para, por se precisades, pois recapitular algo, buscar unha información en concreto que non lembredes ou que sexa. Tamén, por se queredes, podo ir facendo breves explicacións e podedes ir probando. Facer unha parte de práctica, primeiro explico e despois, unha vez explique isto, o ides facendo, porque así é moito máis sinxelo. E vedes se tedes algunha complicación, algunha dúbida ou o que sexa. Vale, antes de nada, creo que é necesario, porque cando fago edicións de vídeo, por exemplo, para feminismos, atópome con que hai moitas dúbidas en canto a planos, o que é chamado espacio de aire e demais. Normalmente, un erro bastante común ao solicitar un vídeo é que cando estamos facendo edición non pode quedar, por exemplo, como me estades vendo agora, non poden quedar partes cortadas, porque
para este tipo de vídeos o interesante tamén subtitular, porque moita xente pois está vendo redes sociais e non ten o sonido o son activado no móvil ou no ordenador, e tamén é moito máis cómodo ás veces, porque dis, ah, bueno, está subtitulado, pois o vexo. Ou, eu que sei, unha persoa que ten dificultades de escoita ou que é sorda, pois que tamén teña esa opción en facer os vídeos moito máis accesibles. Por tanto, é moi importante que existan espacios de aire. Un espacio de aire, por exemplo, sería isto. Aquí hai un oco, aquí hai outro e aquí hai outro. Que pasa? Que tal e como me está desvendo agora, habería un problema, que se poño aquí os subtítulos, me cortaría unha parte do meu corpo, que é o pescozo. E eso queda moi mal a hora de transmitir, porque transmite, en vez de amabilidade, cercanía, como asfixia, e iso tamén transmite un certo nervosismo ao espectador. Entón, sería algo mellor se, por exemplo, estivese así, que teña tanto espazo por aquí, como por aquí, como por aquí, como por arriba. Ben, dito isto, vou compartir pantalla. Óscar, me tienes que habilitar la función. Voy. Ostras, ¿y cómo te habilito la función? No sé. Ahí la leche. Nada, hay que echarme la sermón. A ver si te hago coanfitriona de la llamada. Igual sí. Prueba ahora. Vale. Sí, ahora sí. Pantalla, supongo que será esto. Ah, vale, aquí me deja compartir el programa. Perfecto. Es que nunca hice esto, entonces no sé si... Vale, sí puedo editar aquí. Esto lo voy a minimizar. Vale, no sé si alguien tiene abierto programa. ¿Se me puede desdecir? No. Vale, pues sí, se puede... Yo sí, abierto. Sí, vale. Yo abierto, ¿eh? Yo también lo tengo abierto. Vale, pues si alguien no lo ten, que vaya abriendo, porque así vos voy explicando. Hai unha opción que eu aquí non teño, non me aparece na pantalla, porque xa o fixen que na zona que pon os meus datos, antía, persoal, casa, vídeos, isto de aquí, aparece descargar no PC ou algo así. Se lle dades aí é moi cómodo, porque vos aparece un acceso directo ao programa, cando teñades acceso a internet, no propio inicio do ordenador. Para min, por exemplo, se usades moito, é moito máis cómodo que estar escribindo no buscador Klimchamp, ta, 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 sabéis? Vale, pois vou comezar. Perdón un momento antes. Sí, sí. Hay que ter en conta que este programa, que eu estive probando, solamente funciona cos navegadores de Google e Microsoft Edge. Ou, ah, por pues, exemplo, non sabía. Sí, eu mirei no porque eu utilizo Opera e o Mochila, el Firefox. Ajá. En estos programas non funciona. Ya te avisa de que ten problemas. Y solamente funciona con los navegadores, el Google Chrome y el Microsoft Edge. Solamente funciona bien en estos dos. Vale, pues después pido que me recordes o poño en la guía, porque parece muy interesante. Graciñas. Ya. Vale, pues imos comenzar. Vedes aquí en la esquina dereita que pon crea un vídeo. Vale, pois deberíamos de entrar aí e nos aparece isto de aquí. Vale, antes de comezar é moi importante o tamaño do vídeo, é dicir, o largo e o ancho. Por qué? Porque cando editamos, por exemplo, para Instagram, o tamaño do vídeo non é o mesmo que para Twitter ou, bueno, para Facebook sí, en este caso, pero cando queremos un formato para Instagram, se é modo publicación, de perfil, porque xa sabedes que en Instagram hai diferentes tipos de vídeo, o ideal é un por un, é dicir, formato cadrado. O formato cadrado tamén podes empregar para Facebook. Despois temos o 16x9,
que este que me aparece ahora en la pantalla, que sería o ideal para Twitter e para Facebook. De todos xeitos, cando editamos para Facebook e para Instagram, o máis cómodo facelo de un por un. Ben, despois, se queredes hacer un breve vídeo para Stories ou para Instagram TV, o mellor é 9 por 16, en vez de 16 por 9, 9 por 16. Ben, imos facer a prova en un por un, porque máis, bueno, non, vese mellor, ai, isto aquí. En 16 por 9 creo que o vedes mellor, vale. Nada máis empezar, o mellor é facer isto, elixir o tamaño. Despois, o que sempre é necesario facer é poñer o logo, por exemplo. No meu caso, Podemos Nigrán ou Rebeldía. Pois teríamos a opción de poñer logo, que pasa? Que é a versión premium, por así decilo, que non o pon aí, pero que o é. Que sería aquí, onde pon marca, por se alguén quere ou que sexa. Ben, como isto non o imos facer, damos a crear aquí ao más e buscamos un archivo. Tedes opción de buscar no móvil, de buscar en Drive, en Dropbox ou a nube que teñades, ou buscar no meu escritorio. Vale, Rebeldía, por exemplo. E quero poñer como logo, por exemplo, pois, non sei, a ver, un confondo para que se vexa. Esta, vale. Vale. Damos aquí a crear e seleccionamos a imaxe. Como vedes, a busquei, pero non me aparece na línea de edición, que é esta parte de aquí abaixo. Entón, toco enriba da imaxe e podo facer dúas cousas. Ou darlle aquí, ou podo arrastrar. Bien. Para facelo como logo, tocamos dúas veces enriba da imaxe e podemos manipulala, facéndoa máis pequeniña, por exemplo, e arrastrámola ata donde nos queramos. Ben. Despois, algo que é moi común e que debería de facer todo o mundo cando fai un vídeo, é facer unha introducción. Como facemos isto? Pois, en vez de ter que descargar, por exemplo, un fondo negro ou un fondo blanco, un fondo negro non fai falta porque xa por defecto aparece en negro a pantalla. Pero se queremos poñer un fondo blanco, por exemplo, se imos á esquerda o apartado gráficos, aquí onde pon antecedentes temos negro, blanco, cor sólido. Podemos darlle a branco ou a cor sólido e despois modificalo. Eu, por exemplo, vou facer a máis complexa, que sería pois, cor sólido. O engadín, ben, cando poñedes unha imaxe por defecto, se lle dades aquí, en vez de arrastrala, vola vai poñer ao lado. Se non a queredes ao lado, podedes poñela en riba, aquí, por exemplo. Bueno, non me deixa. A ver. É que non sei por que, saime como moi pequeniño aquí. Bueno, vou borrar agora. É que non teño rato, estou co dedo e costame un poquinho. Vale. Xa estaría. Como vedes, queda o logo en riba do fondo. Se queremos cambiar a cor do fondo, aquí arriba pon color. Vale, pois damos aí. Pizarra azul e, por exemplo, poñemos morado. Non sei se alguén quere ir probando a ver se lle sae ou ten algunha dúbida. Entón, vou a darvos, nada, 3 minutiños para que intentedes poñer un fondo de cor e o logo. Vale, eu aproveito, Antía, mentras, igual para que... Se algún dos compañeiros ou das compañeiras non estaba familiarizado, eu igual explicaba, por exemplo, como converte, vamos, esas cores, pois como empregar concretamente as corporativas, os códigos hexadecimais de cada cor. Vale, aquí, vale, non sei se todas e todos tedes os códigos de cor de Podemos Galicia ou sí, de Podemos Galicia
ou de Podemos en xeral, pero cando lle dades aquí a color, vedes que, bueno, código de color e aquí un cadradiño cunha cor e o nome, vale. Tocamos en riba e vos aparece aquí unha almohadilla cun número, vale. Nas guías de deseño hai un apartado que poño as diferentes cores. E tamén aparecen unha especie de números con letras ou cousiñas así. Pois unha desas é, como aquí aparece, unha almohadilla cun código de números. Poñemos aquí o código de números e nos aparece a mesma cor, por exemplo. A ver. Vou a buscar as de... Creo que teño aquí en Podemos Identidade en imaxe. Aquí está, por exemplo. Vale. Vale, aquí non vexo nada, pero... Vale, o morado base é 68, 32, 78, vale. Bueno, agora non me... Ah, vale, teño que seleccionar aquí. 62, 38, 72, creo que era. Bueno, por exemplo, nos aparece o código de cor que queremos, porque é moi importante cando facemos un vídeo corporativo ou dunha marca ou de algo que nos identifica, facelo con o mesmo código de cor. Neste caso, pois, en Podemos Galicia, se non o tedes, podedes solicitar o libro de deseño, que creo que fai uns meses pasouse un enlace de Telegram para descargar todo. E iso, non sei moi ben en que páxina é, pero tedes a opción de seleccionar o código de cor. Non sei se alguén está intentando facelo, se ten algunha dúbida en concreto para ir centrándome niso. Estou intentando, o que non ves a forma de cambiarlle o color. Ah, vale. Arrastrache ao bloque de... Sí. Vale, pois... O logo é o que non é capaz? No, ese sí está posto. Vale. Vale. Onde tes a imaxe de cor? Debaixo do logo ou ao lado? No, teño o fondo negro de pantalla como sale. Ah, vale. É que se non pos o bloque de imaxe e non lle cambias de cor, non podes facelo. Ah, vale, vale. Yo es que non consigo poner ningún logo de esos porque me dice que non tengo a versión premium. Claro, é que o que dixen antes, non vayas a marca, vete como a subir unha imaxe normal. Vedes arriba de todo, ao lado do logo da páxina, que hai como un circuliño cun más. Dadeslle aí, vos aparece arrastre e suelta archivos desde tu computadora ou busca archivos. Tocas en la zona azul e pones pues, unha imagen cualquiera, como se es unha foto para probar. E logo... te aparecerá aquí una ventanita y arrastras la imagen hacia la línea de tiempo y luego, pues eso, le tocas encima. Es muy importante para editar, tocar encima de lo que queremos editar, si no, va a modificar lo otro que tengamos seleccionado. En este caso, si queremos editar o fondo, tenemos que tocar la línea de tiempo enriba del fondo. Si queremos editar o logo, tenemos que tocar enriba de imaxe que tenemos como logo. Vale, es decir, que tú lo que estás usando es un rectángulo sí. De 16x9 de color morado y le pones encima el logo. Exactamente. Vale. Se queres poñer as cores de Podemos Galicia, o que expliquei antes. A ver, espera. Tocamos no bloque de cor... imos arriba de todo a donde pon color, tocamos en él e aparece color azul oscuro, por exemplo. Tocamos en riba e aquí vedes que hai unha almohadiña cuns números. Pois este número borramos e poñemos o que nos pon no documento de edición.
No, el problema que tengo es que mientras estemos con Zoom, mi ordenador no da hecho dos cosas a la vez, entonces me cuesta un poquito. Pero no pasa nada, que de todas formas los pasos los estoy apuntando y me parecen sencillos, quiero decir. No sí, es... sí, es muy sincero. De todos xeitos, después teño una guía. Isto en concreto no lo tiña, se queredes o puedo poñer. No, por lo menos para mí está bien así. Vale, vale. Si tenés alguna duda sobre esto, es un momento. Si no, no, en principio no. Pero apuntando los pasos. Vale. Pues se quede descontinuo. Se siguen surgiendo dudas, pues retomamos o qué es esa. Bien. Después, muy importante, poner un texto, ¿no? Vale, pues aquí a izquierda, como ves, pon texto. O vos que ten este programa que te des diferentes animaciones. Para títulos, están, creo que bastante bien, son bastante llamativas. Por ejemplo, no sé, ¿cuál podemos poner? Esta, por ejemplo. Como siempre, en este programa, recordad, o arrastramos o damos a engadir no más este verde que hay aquí. Yo voy a intentar arrastrarlo porque creo que es más cómodo. Que pasa que teño unha línea de tempo moi... Vale, non podo facer así, non me deixa. Vale. Agrego. Esa o teño aquí. Vale. Vale, pois como vedes, xa, teño o título aquí. Bueno, parece unha rayiña. Porque a animación deste, e para poñer o título que eu queira, vedes que arriba pon texto, transformar e cores, vale. Damos a texto, e aquí aparece pois un globiño. Tocamos aquí, borramos, e poñemos, por exemplo, proba edición de vídeo. Ben, despois, aquí abaixo temos a fonte. O problema do programa... e que non podemos poñer as típicas de Podemos Galicia porque non colle as fontes que temos descargadas no ordenador. De todos xeitos, hai bastantes fontes que son similares ás que temos en Podemos, porque son de Palo Seco, por exemplo, Roboto, esta que temos aquí, é bastante similar a Centrano, que é empregada por Podemos. Esta... é similar, un poquinho máis finiña. Temos alternativas. Eu, por exemplo, vou a poñer Roboto. Ben. Vale. Para ver como está quedando, vou arrastrar. Ui. Bueno, estas son cousiñas que... Espera. Que iré desaprendendo. E quedaría algo así, por exemplo. Se queredes cambiar a cor do recadriño que aparece, ides a cor e tedes o cor primario, que o branco ven a ser o cor do texto, neste caso, salmón ligero. Como antes os expliquei, podedes poñer as cores corporativas, aquí, onde aparece a almohadinha. É moi sinxelo, tocades enriba e vos aparece abaixo. É moi importante que toquedes na cor. Para modificarla. Una vez esto, podéis imaginaros, cambio salmón por morado. Bueno, no porque no se va a ver, pero verde, por ejemplo. Quedaría así. No sé si tenéis alguna duda con esto. Vale. ¿Pueden utilizar imágenes PNG con fondo transparente? Sí, sí, podedes. Mira, por ejemplo, voy a ponervos un ejemplo aquí. Teño logo en transparente. Rebeldía. Vale, esta. ¿Veis a ver? No, esta. Abrir. ¿Ves? Tengo fondo transparente. Oh,
bastante más bonita que la otra. Sí, pero como estaba explicando con fondo negro, bueno, tenemos estas dos opciones. Si queremos borrar, podemos tanto tocar en arriba lo que queremos borrar, botón derecho, tocamos en arriba, borrar aquí, non sei se vedes a papeleira, e senón damos a suprimir, como se borrásemos texto. Por exemplo, vou borrar a da rebeldía de antes e vou poñer o logo na esquiniña. O ideal ao poñer logos é que estén nas esquinas de arriba, sobre todo, porque ao poñer subtítulos debaixo senón podemos cortar ou así. Vale, vou continuar. Vou volver a poñer un fondo de cor, porque teño vídeos, pero non son para ocasión. Entón, pois, engadir fondo. Vale. Ben, unha vez engadimos a seguinte imaxe, o seguinte vídeo, como xa dixen, o ideal sería poñer subtítulos. Para isto, volvemos a acceder ao apartado texto, e, como vedes, tedes aquí unha barriña para movervos. Vale, baixamos e aquí hai un apartado que chamase dous líneas que podemos empregalas, é bastante dinámico, pero personalmente creo que mellor ir ao apartado propio de subtítulos. Imos empregar, bueno, vou empregar este que se chama subtitular, sen máis, e vale. Ainda teño aquí o bloque de texto. E vos aparece na línea de edición, xusto en riba, neste caso eu do fondo blanco. Vale, para escribir, como antes, imos ao apartado de texto e escribimos aquí, pois, por exemplo, eu son Antía, vos estou explicando como... poñer subtítulos. Ben, é moi importante cando poñemos subtítulos que sexan frases curtas. É preferible poñer diferentes bloques de texto e que os subtítulos sexan máis dinámicos que poñer un bloque de texto moi grande. Por qué? Porque é máis cómodo para a lectura. O que falaba ao principio do vídeo, bueno, da explicación, a xente é un pouco vaga, tamén precisa vídeos máis atractivos, máis amables, e se poñemos moito texto ou cortamos unha parte do noso corpo e tal, o que transmitimos é agobio, inquedanza, nerviosismo, e iso non nos compensa se queremos pois transmitir unha mensaxe. Entón, canto máis sinxelo, canto menos ruido, canto menos estímulos haxa, mellor, porque así a xente focaliza a atención ao que nos queremos transmitirlle. Ben, aquí, como vedes, tedes alineación. Eu personalmente creo que os subtítulos teñen que estar como esta alineación, que é no medio. Tamén podedes poñela pois xustificada a esquerda ou xustificada a dereita, iso ao voso gusto. Ben, como vedes, aquí podedes cambiar o tipo de letra. Seguimos empregando o roboto, que creo que é bastante lexible. En este caso, o texto está en branco, entón imos a cores. Por exemplo, poñemos, pois non sei, creo que blanco está ben, porque como vedes aquí, cor de fondo aparece negro. Entón, agora non o lemos porque non empezou a animación, pero se lle damos... Bueno, non sei por que non se ve. Vou a cambiar a cor, a ver se é un problema. Ah, vale, non tiña posto negro. Vale. Ben, como vedes, aparece cortado. Nada, non pasa nada. Tocamos en riba, collemos unha esquiniña e facemos máis pequeno. O volvemos a centrar, como vedes aparece unha línea guía que, vou movela, esta rosiña que aparece no medio. Se o poñemos para aquí, aparece outra no borde. E isto vale para centrar e que non apareza pois cada vez o subtítulo nun lado da pantalla. É bastante cómodo. Mira, vou a poñer
a línea de tempo o principio para que vexades o que levamos feito. Bueno, agora non me deixa, vaya por Dios. Bueno. A ver, dame un segundinho. Que estou acostumada a outro programa e ao cambiar, ás veces, meto un pouco a pata. Bueno. Aquí. Vale. Ben, vale. Movín isto de sitio. Vou a poñelo ben. Se alguén está probando este momento, venlle de perlas para... Por se ten dúbidas. Vale. Ben, outra cousa bastante común para a edición de vídeo é a transición. Que é unha transición? Pois, para que non o sepa, unha transición é o paso dun vídeo a outro dun xeito máis amable. Por exemplo, filtros e transicións. Aquí debaixo de gráficos, cerquiña de texto. Damoslle aí e tedes pois diferentes formas. Ai, porque non me vai agora isto. É o directo. É o directo, non nos levamos ben. Vale. Vale, aquí, por exemplo, podemos poñer empuxe a dereita, empuxe a dereita, empuxe hacia baixo, enfoque cruzado. Personalmente creo que enfoque cruzado é máis amable, é menos brusco, e tamén o que comentábamos antes, canto máis amable sexa, mellor trasladaremos información. Así que vou coller este e o arrastro entre a primeira imaxe e a segunda. Ai, por que non me deixa? Vale. Agora, para saber se puxechedes animación ou non, tedes que fixarvos en que apareza, non sei se vedes aquí, un sombreado verde. Ben, ao igual que os vídeos, as transicións as podes facer máis pequenas ou máis grandes en canto a tempo. Vale. Perdona, Antía, unha pregunta. Dime. Sí. Tal como estás, entendo que a transición que estás montando está aplicada solamente sobre a capa do logotipo. Sí, sí. Vale. É que non sei que fixen aquí. Vale, vale, vale. O sea, se quixéramos transicionar, por exemplo, pois o vídeo propiamente teria que ser na capa superior, non? Na que está en sí, violeta. Sí, nada, vou cambiar. Vale, cando pase isto, o mellor é ter o logo sempre en riba de todas as capas, de primeiro, para evitar este tipo de problemas. E baixar, pois, por exemplo, proba edición de vídeo. Bueno, non sei por que non me deis agora. Bueno, non sei por que... Ah, vale, porque teño o fondo aquí abaixo. Vale. Estou xa solo con o ordenador. Bien, vale. Xa está. Vale. Trasladamos aquí e listo. Ben, unha vez poñemos a transición, se queremos cambiar a de duración porque nos parece moi longa, poiximos a duración e poñemos o tempo que nos gusta. Pois menos, máis o que queirades. Despois, transición. Podedes, pois, non é necesario, pero se queredes cambiala un pouquiño, pois tedes aquí diferentes formas de facelo. Ben, vou vos enseñar como queda. Bueno, non se aprecia moito porque é un fondo branco. Non unha imaxe, pero senón creo que sería moito máis visible. Ai, jolín. Vale. Despois, temos, xa fixemos, poñer o logo, poñer un fondo, como poñer imaxes, como trasladarlas á barra de tareas, como poñer subtítulos, como modificar a cor, cal é o tamaño ideal según
a aplicación que empreguemos. Vale, faltaríanos, por exemplo, ás veces necesitamos poñer, pois non sei, música, ou se son imaxes, un son de fondo, ou imaxes. Vale, pois algo moi bo que ten este programa é que ten onde está? Ten cousiñas libres que podemos empregar, por exemplo, se imos a vídeo de archivo, pois por exemplo, temos cousas de uso libre. Por exemplo, este vídeo do hipopótamo. Dámoslle a agregar a línea de tempo. Seguimos. E como vedes está aquí, agora mesmo está descargando. Sempre tedes que fixar en que poña libre e non unha estreliña, porque senón non os podemos empregar. Ben, pois por exemplo temos aquí este vídeo. Non sei que estou facendo. Ai, me lo puso aquí e non me interesa. Entonces lo movemos. Baixamos. E imos a transicións. Damos aquí, arrastramos e temos a transición. Agora mesmo sí que vai ser moito máis visible o cambio. Vedes? Vale. Ben, seguinte. Música. Unha pregunta antes que te quería facer. Dime. Por exemplo, se queremos que o icono este todo o tempo visible, hai que alargar a pista hasta o final do vídeo. Exactamente. Non hai que duplicar a pista. Non, por exemplo, eu o teño aquí, vale, toco enriba do logo, e vedes que aquí aparecen como dous rayiñas, e as flechiñas, pois, ides alargando hacia a dereita, neste caso, para movervos, empregades as barriñas de mover, e seguides ata onde vos que irades. Ben. Vale, como vos dicía antes, tamén tedes sons que podedes empregar ou música libre. Pois neste caso temos un banco, porque ás veces, oi, perdón, ás veces non sabemos de bancos de imaxes libres ou de sons libres, e neste caso pois o temos xa integrado no programa. Que non quero que soe moito, pero por exemplo, queremos esta e lle damos a engadir. Está descargando. A ver se se remata. Vale. Na línea de tempo aparece enriba de todo. Eu vou a movela para baixo, porque me é máis cómodo para editar. E agora xa está descargada, xa podemos editar mellor. Ben, por exemplo, que quero que comece ao mesmo tempo que comeza o subtítulo. Pois vexo que cadre xusto debaixo. Ben, unha vez poñemos o audio, tamén podemos editalo. É moi importante para que non, por exemplo, esta música empeza moi forte. Podemos empregar o tema do fundido e de desaparecer, para que se acortamos non quede un corte moi brusco, para se empeza que non empece moi forte. E se damos ao apartado de audio, podemos modificar a intensidade, pois que queremos que non nos tape a voz, por exemplo, pois temos que poner un son moito máis baixinho. Ben, tedes algunha dúbida ata aquí? Non sei se alguén ten algunha dúbida. Unha pregunta, cando
por ejemplo, cando acabas un tramo de unha pista, si queres que deixas ese tramo seleccionado para añadir outra cousa na mesma pista, para non andar arrastrando de unhas para outras. ¿No? Como, perdón, podes repetir? A ver, por ejemplo, na donde temos, por ejemplo, o de texto. Sí. Si queremos añadir outro texto, sí. O ter ese texto seleccionado, añadimos outro e añades inmediatamente despois. Nos añades al lado, pista, sí, ¿no? Sí. Ah, vale. Pero depende de onde ti estés, por exemplo, se estuvo aquí, subtítulos. Vale, vou a facer unha prova para que vexades. Doulle texto, subtítulo. Doulle engadir. E me aparece inmediatamente al lado. Vale, aparece despois do tramo que tes, non no cursor. ¿No? Claro, se eu teño aquí o que engadín antes, eu son antía e vos estou explicando como poñer subtítulos, sí. Me vai aparecer ao lado. Non sei, vale. Se o ves na pantalla, sí, onde sí, teño. Sí, vale, e nada, ao mesmo procedimento, ides a texto, modificades, vale. Tal. Cambiades a cor, o interesante que es esa todo igual, pois se temos as letras en branco e o fondo en negro, pois sempre o mesmo. Vale, non só era a dúda esa de se añadía ao final ou añadía onde tuveras o cursor ou en outra pista. Vale. Non sei se tedes algunha dúida máis sobre iso. Sí, mira, los sonidos que vienen en el propio programa, podes coger sonidos de cualquier outro. Ah, sí, sí, sí. Eu digo que existe este banco de música libre porque moita xente, pois ao mellor non coñece outros bancos é moi sinxelo. E tedes aquí xa integrado no programa de todos os xeitos, se coñecedes música libre de dereitos, é moi importante que sexa libre de dereitos, podedes poñela dentre outras plataformas. Mira, e el sonido este que me gusta mucho de fondo, el canto ese, si se puede, si, que lo ponéis sí, en algunos vídeos. Sí. Ese como se puede conseguir, porque ese sí que me gusta. Eu personalmente non o teño, pero igual Óscar, non sei se o ten, podedes falar con el ou con Lagar e demais. Eu é que personalmente non o teño. De todos os xeitos, se vos gustan, pois eu que sei, músicas de Podemos que non tedes, eu o que fago a veces é buscar os vídeos en YouTube, copio o canle, poño en Google, transformar vídeo a MP3, por exemplo, descargo online o propio son. Bueno, eu decirvos unha cousa, como bueno, de vez en cando pues, tamén dedico ao tema de DJ, tedes unha página en internet que se chama slider.kz e aí podes descargar a música que quirades. O malo que ten é que tedes que poñer o nome exacto para descargar a música, porque non é como buscador de Google que vai facendo aproximacións e todo iso, vale? Repite Cristal Podes poñer o nome da páxina no chat, por exemplo, para que poda ver todo o mundo? Sí, pero tiña que salir de aquí. Despois vola poño no... Pona despois. Sí, nalgún... sí, de todas formas, Óscar, si tal que me digan, non sei cal era o compañeiro de antes, o que atopou que non funcionan algúns navegadores e tal, e así o engado na guía. E así o ten todo o mundo. Ah, eso dixen eu, porque sí. Cando entras en ClickChamp, dixe que solamente podes usar navegador Chrome ou navegador Edge de Microsoft. Vale, porque pues, uso Opera en todo, non me afecta traballar con eso. Vale, pois pues, se podes poñerlo no chat, despois un gado na guía que vos van enviar, vale. Moito mellor. O que ia dicir... Enviado o chat, Óscar. Gracias, Cristal. Gracias, Cristal. O que ia dicir é que cando editamos vídeos para subir a redes é moi importante non poñer música con copyright ou así, porque moitas veces non deixan subilos ás redes. Por iso recalco en que é moi importante que sexa a música libre e gratuita. Ben, non sei se hai algunha dúbida máis. Bien, la música del CD que sacó Podemos... ¿Tiene copyright o se puede utilizar? Porque ahí hay cosas interesantes. Que como todo, por ejemplo, si os subimos a Instagram, hay música que no, en Facebook hay otra que tampoco, también depende si por arriba de la música está nuestra voz,
Cada aplicación ten os seus matices, digamos. Tamén depende do tempo que poñamos o clip de audio, e que iso xa depende de cada aplicación. De todos os xeitos, é algo que podemos preguntar, e despois se vos traslada o que sexa. Pero é mellor que se podedes empreguedes pois clips de audios libre de dereitos, que sepamos que non ides ter ningún problema, porque se estades editando un vídeo, xa o tedes listo para subir e de repente davos error polo audio, pois despois de todo o traballo unha pena. Hai algunha dúbida máis sobre isto? Antía. Sí. Nada, é da compañera que preguntaba a música de Podemos. Mandei xa o WhatsApp, digo, por si non sei se a podes compartir. Nada, simplemente por iso. Se la envío despois a Óscar. Sí, bueno, digo, por iso, por si. Sí, para que se pedes, simplemente. Vale, moitas grazas, Agus. Vale, gracias, genial. Nada. Vale, nada, para engadir música de fora ou o que sexa, igual que as imaxes, aquí onde temos o circuliño con más, dámosle buscar arquivos, nada, vos aparecerá aquí a pestañita en negro con todo o que tedes, e arrastrades ou dades a engadir, e xa está. Ben, unha vez rematamos a nosa edición, vou poñer outro gráfico sólido, por exemplo. Aquí está. Ben, algo moi importante a hora de facer un vídeo é poñer os créditos. Se, por exemplo, facemos un vídeo porque o noso círculo reuniuse coa protectora de animais do noso municipio, non? Pois, ao final de todo o vídeo, poñemos as colaboracións. Se hai logos, podedes poñer simplemente os logos. Se queredes poñer porque a propia persoa coa que falamos aparece no vídeo, pois o nome da persoa ou das persoas. Pero, bueno, cando é con asociacións, casi mellor que poñer os logos das asociacións. Pero nada, se queremos facer mención dunha persoa en concreto, pois iso. Fulanita de tal, voluntaria da protectora, pois non sei, os Bios Bardos, que se me ocorreu agora. É así. Cando é unha persoa do noso círculo falando da moción que se presentou onte, por exemplo, ou nese mesmo día, pois, en vez de poñelos ao final, eu o que adoito facer, ou non poñer o nome, ou se queremos, pois iso, visibilizar o traballo do noso compañeiro ou compañeira, poñelo ao principio do vídeo. Cando lle dábamos aquí a texto, buscábamos os subtítulos, xusto antes vedes que pon dos líneas, vale. Pois estos son, eu creo, a meu modo de ver, isto vai por gustos, como vos besades cada vez que empregades, son os que máis me gustan para engadir os nomes das persoas que están a falar. Ou, por exemplo, este de aquí, que se chama Minimalista del Tercio Inferior, porque aparece o nome, o podemos poñer abaixo na esquina esquerda, e queda moito máis bonito tamén, e máis amable, nun breve período de tempo, e queda moi ben. Por exemplo, vou no engadir a línea de tempo. Aí. Vale, onde me lo puso? Aquí al final, vale. Texto tercio inferior minimalista. Vale. Pois aparecería algo así. Por exemplo, es que aquí non vexo porque me aparece o de compartir pantalla. Ah, vale, podo modificarlo de sitio. Vale. Temos aquí texto, pois o de antes. Vale, ya por Dios. A ver, como se move isto agora. Vale. Pois poñemos hipopótamo protectora, e nos aparece, pois neste caso poríamos o nome da persoa,
onde pon hipopótamo, e despois onde pon protectora, pois a protectora que sexa, e queda moito máis bonito. Ben, se queremos poñer os créditos ao final... Tía, perdona. Dime. Nestes formatos, tanto de subtítulo e demais, como este que empregaches agora, que xa veñen cun formato, sí, con cores e demais, sí, podemos tocar esas cores tamén? Sí, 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 igual que, vale, que con texto, por exemplo. A barra esa vertical, sí, en amarillo. Onde pon colores, ides aí, tocades, vale, arriba, perfecto, de cor, e modificades aquí na almohadilla. Por exemplo, voume inventar un código de cor. O que pasa é que teño aquí o de... que son administradora. Vale, pois, por exemplo, non sei. 342, lo que sea. Me aparece marrón. Rosa, non sei. O que queirades. Podedes poñelo a vosso gusto, pero iso, se para Podemos, pois, é interesante poñer cores que se san do... As corporativas, claro. Sí, as corporativas. Por eso echo pregunta. E tamén é interesante que cando poñamos unha cor, que se vexa. Porque se é un fondo negro, non podemos poñer negro. Se é un fondo negro, poñer morado, pois depende que morado. Se é azul, non podemos poñer o verde típico, porque non se vai ver. Son cousiñas que a priori pois igual non pensamos, pero son moi importantes. Vale, vou ir ao final do vídeo. Onde teño aquí a barriña. Vale. Non me dei aquí. Vou. Perdoade, pero é que ao non ter o ratón custame un pouquiño. Bueno. Porque o malo deste programa é que tedes que seleccionar a barra. Vale, aquí estamos. Ben, vou engadir outro fondo de cor. Non me parece. Aquí está. Vale. Temos a o noso fondo. Espera, porque creo que teño aquí enriba. Sí. Este vídeo vou non borrar, que teño duplicado. Ben. Temos aquí o fondo onde queremos poñer os créditos. E imos a texto, por exemplo. Ben. Unha vez estamos en texto... Ao final de todo, nos aparecen en especial pois diferentes tipos de créditos. O máis habitual é o de credit roll, que é unha forma de poñer os créditos no que o texto vai ascendendo, entonces van aparecendo todos os nomes. De todos os xeitos, creo que moito máis visual, como vos dicía, poñer logos, ou se queredes poñer nomes, se é pouca xente a que intervén, poñelo ao principio ou con cada intervención. E non sei se tedes algunha dúbida. Como dixe antes, tamén podedes cambiar sempre a cor ou modificar incluso a forma de aparecer de calqueira das formas de texto que temos disponibles. Non sei se ata aquí hai algunha dúbida máis sobre isto. Bueno, parece que non. Vale, unha vez terminamos de facer o noso vídeo, como vedes aquí aquí arriba a dereita, pon exportar. Tocamos aí. Vou a cambiar isto de sitio. Vale. E aquí nos aparecen, pois, por exemplo, 480p. Como aparece a estreliña, é que non podemos empregar ese tipo de resolución porque é de pago. Ben, baixamos. E aquí o mesmo. Non podemos comprimir porque é de pago e mellorar a calidade tampouco polo mesmo. Ben, unha vez temos seleccionado o que queiramos, damos a continuar.
E como vedes, aquí pois está descargando, vale? E aquí temos crea un enlace para compartir. Se o activamos, podemos enviar ese enlace en vez de estar pasando pois o arquivo completo que se nos descargue. E ás veces é moito máis sinxelo porque tardamos menos tempo, non gastamos memoria do noso teléfono ou do ordenador con arquivos e demais. E como podedes ver aquí, se tedes pois algún tipo de nube destas, Drive, Dropbox e demais, pois podedes guardalos aí. Ou incluso guardar en YouTube, se tedes unha canle de YouTube no voso círculo. Como é bastante largo, tarda un pouquinho en descargar. Bueno, pero... Unha cosa que si me gusta é que teña a opción de guardar en Box, porque eu uso esa nube, é moi, moi recomendable. Que non se la ver esa opción. Nada, cando acabe de cargar, como poderedes ver, vais a descargar directamente no noso ordenador. Tamén, se queredes cambiar o nome do título ou poñerlle algún en concreto, donde pon proyecto sin título, que non sei por que non me deixa, creo que porque teño isto aquí. Cando remate de descargarse, de cargar, podemos modificar o tipo o título. Vale. Como vedes, está aquí descargado. Non sei por que. Vale, pode desgardalo aquí, tamaño. Non sei por que non me deixa agora. Antes deixoume cambiar o título. Non sei se porque estou gravando. Daba xa opción na pantalla anterior antes de exportar. Sí, sí, pode ser. Espera. Sí, está aquí, perdón. Vale, pois por exemplo, proba. Se o facemos antes de exportalo, xa nos aparece aquí o co nome. Mira, espera. Aquí, ves? O que pasa que me va a volver a descargar o vídeo. Pero bueno, non sei se ata aquí tedes algún tipo de dúbida. Perdón, eu que, por exemplo, que padezo moitísimo desto, de que me lembro de poñerlle títulos, arquivos, cando xa rematei todo o traballo, podedes simplemente cambiar o nome do arquivo, pois igual que con calquer arquivo de Windows, premendo F2, co arquivo que tedes xa descargado e renomeando. En caso de que vos pase iso que lle acaba de pasar a Antía e que a min pásame continuamente, tedes esa solución tamén. Sí, porque de todas formas, se salimos agora de aquí, por exemplo, volver a vídeos. Vos aparece o inicio e aquí tedes os vídeos que editades. Os quedan guardados como se fora nunha nube do propio programa. E podedes acceder a eles cando queirades. E non sei se alguén quere preguntar algo máis. Con este programa podes acelerar un vídeo, a velocidade do vídeo. Ou iso hai que hacerlo fuera, en outro lado. Pois é que é moi simple este programa e igual se me escapa, pero creo que non se pode. Espera, mira, imos facer unha proba. Si pinchas en las opciones del clip de vídeo. Sí, no te... solo que iba, vale. Espera, es que tengo aquí lo de tiene una opción velocidad. Sí, sí, mira, sí, sí que puedes. Lento, normal, rápido, sí. Ah, guay. Genial. Y también el tamaño. Bueno, tienes aquí bastantes cosas. Color. Sí. Pero eso cambia a velocidad do vídeo que ti insertaste, non de todo o vídeo en conjunto. No, del clip. Tienes que seleccionar el clip que quieres modificar y como el texto, como todo. Siempre tienes que tocar en el clip que te aparezca dentro del recuadro verde. Claro, se vos fixades sobre a liña de texto, cada elemento que incorporamos, sexa unha cor plana, sexa un subtítulo, un título, un vídeo, a música, aparece como un elemento independiente.
Exactamente. Se nos queremos traballar sobre un dos elementos concretos do título, nesa liña de tempo onde os imos tendo ubicados, seleccionamos o clip sobre o que queramos traballar, e aplicamos pois eso, as correccións, os efectos, poñemos un subtítulo soamente que acompañe ese clip, o que precisemos. Antía. Dime, Cristal. Este programa fue el que usaste, por ejemplo, para los vídeos que hacemos para los enlaces de feminismo como para las secretarías de feminismo y LGTB. Cuando nos unes a todas diciendo una frase y hasta que se acabe el vídeo. No, eu personalmente uso Premiere, pero como é de pago, pois non. Este o emprego, pois descubrino justamente un día que se me estropeou o programa e non tiña forma de editar, empecé a empregar este. Pero daría para o mesmo? Sí, tes as mesmas funcións. O que pasa é que moito, para min, cambiar dun programa a outro é moi complicado e tal, pero é moito máis intuitivo este que o que emprego eu. É dicir, para comezar, é moito máis sinxelo empregar este programa que o outro. O que pasa é que eu teño as manías de editar no outro, e cando edito neste, pois, como vichedes antes, pois teño problemas. Pero vos que non empregades o outro, vos vai ser moitísimo máis sinxelo que a min. Grazas. Nada a ti. Sí, bueno, a ver, yo hace años utilizaba uno que no sé si se llamaba Windows Movie Maker o algo así. Sí. Que viene a ser similar, ¿no? Viene a ser similar. Sí, pero tengo muchísimas menos funciones que a este programa. Este tiene pues muchas más facilidades. Ahora, pues, por ejemplo, de subirla a nube. No sé, para mí. Eu tamén empregaba ese programa antes, pero este é moito máis sinxelo, incluso para os códigos de cor dos que falábamos antes, para fondos, para texto e demais, este date esa facilidade e outro non, por exemplo. E outro, o tes que descargar, este o tes online. Son cousiñas pequenas que facilitan moito. Claro, non, evidentemente as posibilidades a nivel de edición que dá un software profesional como é o Premiere, co que traballa Antía, co que traballo eu e demais, son infinitamente maiores. O que pasa que tamén, é dicir, en primeiro lugar, o que comentábamos, que é unha ferramenta de pago, e en segundo lugar, que é infinitamente máis complexo precisamente pola cantidade de opcións, etcétera. Por eso vamos, pensamos que esta ferramenta para os vídeos do noso día a día, pois moitísimo, vamos, nos permite cumplir co que precisamos sen meternos en softwares de edición e sen incurrir en gastos. Evidentemente, en algunhas cousas, como xa comentaba Antía, imos estar un pouco máis limitados. Por exemplo, Premiere, pues, se queremos traballar sobre a velocidade dos vídeos, nos permite establecer velocidades según o que nos queiramos, podemos editar a velocidade a que suceden as transicións, bueno, en moitísimas máis opcións nese sentido. Pero penso que para eso, para iniciación e para que teñamos unha ferramenta que máis ou menos nos permita pois artellar os nosos audiovisuais para as publicacións de círculo, etcétera. Creo que con isto saímos perfectamente do paso e bueno, temos algunhas limitacións, por exemplo, o que comentaba Antía sobre as fontes, que non imos poder empregar exactamente as fontes propias de Podemos, cousa que, bueno, que en principio pois non estaría ben, pero ten esa opción de buscar fontes o máis similares posibles para un vídeo de rede. O final, pois non precisamos tampouco entrar en máis complicacións. Eu o que vos invitaría, evidentemente ninguén sae dunha formación dunha hora e pouco sabendo crear un, bueno, pois non sei, a lista de Schindler. Evidentemente isto é unha introducción, que coñezades a ferramenta, que vexades a unha compañeira que xa coñece traballando sobre ela,
coas limitacións, neste caso ademais, que nos impón pois o tema de estar online ao compartir pantalla, que vedes que unha parte da liña de tempo queda un pouco fora de imaxe descuadrada e igual costa un pouco seguir como se van introducindo pois os elementos, como se traballa con eles. Ao final, estas cousas, cando le vedes tres vídeos feitos, daredevos conta que o único importante para empezar a traballar con ela é que alguén vos diga aonde tedes que ir a facer cada cousa, porque vendo este vídeo outra vez, eu vos invito, de feito, vos volo vou propoñer que todos e todas as que queirades fagades un vídeo de proba, tipo un exercicio, pois co que sexa, un vídeo de círculo, un vídeo como foi Xanti aquí tirando de recursos libres da propia ferramenta, pero bueno, creedes un vídeo no que poñades pois un logotipo de Podemos Galicia, no que poñades pois un subtítulo e unha música de fondo, pois con iso non lo remitides, ven a mí, ven a Antía, ven creamos unha canle precisamente para iso, pois eu pola miña banda me comprometo a revisalos e darvos pois un pouco de feedback, de cousas que se poden mellorar, resolver dúbidas, etc. Doulle a palabra a Mariana, que pediu agora que levantou a mano. Dalle, compañeira. Hai un chico que, digamos, da oposición, que eu sigo moito en Facebook, fai unos vídeos impresionantes. A verdade é que teño yo moita envidia de Dios. Miña dúbida é, el fai vídeos a través de fotos, e ponlle voz. Quero te dicir, mentras vai facendo, mentras van pasando as secuencias e tal, quen fala detrás é él. Vale, entonces explica un pouco explica un pouco a situación e tal. Quería saber onde podemos ter esa opción, como se podría facer esa Vale. Mesma. Vale, neste programa tedes varias opcións. Podedes gravarvos en vez de cun móvil, pasar ao ordenador, que ás veces é moi complicado e tal, podedes gravarvos desde a propia cámara do ordenador. Como vedes aquí, onde pon gravar e crear, se lle dades a grabación de webcam, podedes, pois iso, gravarvos no vos ordenador e poñelo directamente no programa para editar. Tamén podedes facer grabación de pantalla, é dicir, queredes gravarvos, pois eu que sei, xogando un xogo, pois gravades a pantalla e directamente se pon para editar na liña de tempo. Que pasa do gravar texto a voz, como pon aquí? Pois que está en versión de proba. De todos os xeitos, o que fai moita xente que pon imaxes e despois pon a voz, primeiro, facer a edición das imaxes, a sucesión das imaxes, e despois, mentras lle dá o vídeo, ir gravando a voz. Ou ao revés, primeiro gravas a voz explicando as cousas e despois pos a imaxe. Vale. Por exemplo, se tedes un audio de WhatsApp ou da gravadora, ás veces, dependendo do móvil, o formato non permite editar. Entón, eu o que fago personalmente é coller ese son e reenvialo a un chat de Telegram. Vendo unha amiga ou de alguén a quen avise que necesito descargarme o vídeo no ordenador para editar. E nada, para meter o son no vídeo, como fixemos antes, aquí nomás no circuliño branco, buscar arquivos e xa está. Normalmente, se descargamos de Telegram, pois estará en descargas. E agora que, falando disto, me din conta de que non vos expliquei unha cousa moi sinxela que igual necesitades empregar, que é cortar un vídeo. Ben, por exemplo, alguén vos envía un vídeo e antes de empezar, pois deixa un período de tempo de 5 segundos e queremos cortalo. Vale, puximos o clip, tocamos nel, que apareza o recadriño este verde, movemos o cursor ata onde queramos, onde queramos cortalo, e vedes aquí unhas tesoiras que pon separar, pois lle damos e se transforma en dous vídeos diferentes. Podemos borralo, esa estaría. Despois, se queremos poñer isto carón, pois, como vemos, esa está. Se non hai preguntas, pois podemos dalo por finalizados. Vos envío a guía, despois de modificar o que
Diso Cristal e outro compañeiro que sinto, non me lembro do teu nome, esa estaría. Antonio. Antonio Graciñas. Rianxo. Vale. Pois non sei se hai algunha dúbida máis. Nada, eu insisto no que comentábamos antes. Seguramente nos próximos días, cando vos poñades a crear, teredes alguna, seguro que teredes dúbidas que agora mesmo pois non tedes. Vos, vamos, trasladarvos de novo a disponibilidade total para que eso, para que tanto con Antía como conmigo, como con calquera dos compañeiros que fan, bueno, que traballamos un pouco en este tipo de cousas ou que temos un pouco máis de práctica, facede vídeos de proba, de verdade que vos convidamos a iso, a modelo, a que nos os pasedes, e vos daremos pois un pequeno feedback de erros, de cousas para mellorar, e o mesmo tamén con calquera dúbida que vos poda xurdir a partir de agora empregando a aplicación. Se no futuro vedes que esta aplicación pois vos queda pequena, podemos artellar algún día unha formación de Premiere. O problema que teñen ese tipo de software, pois que para o uso que facemos del son un pouquiño caros. Se non hai ninguna... Sí, Toni, adiante. Hola, solamente era comentar que bueno, hay otros vídeos que son... Pasa que hay que descargarlos en ordenador de edición de vídeo. Son gratuitos, que hay bastantes, en fin, unos cuantos, que pueden ser, en fin, con bastantes más posibilidades da que tenéis, da que no tenéis, como si son de pago. ¿Sí? Solamente hay que descargar los programas. Casi todos los programas que aún miréis funcionan de una forma muy parecida. Se fixa de esos diseños dos programas do ordenador, todos siguen o mismo esquema que o que ten este Microsoft, se poden utilizar. Entón, teñen bastantes opcións. Solamente en deciros esto. Sí, programas hai moitísimos, pero fixemos a elección deste porque eu o coñecía e porque non tedes por que descargalo no ordenador, que hai moita xente que por non ten antivirus ou por medo que lle entre un virus ou porque non sabe moi ben como facer ou por medo, que hai moita xente, pois sí. A miña nai que non quere descargar directamente. Creo que é pois unha alternativa boa. De todos os xeitos, tes coñecemento de outros programas, podes facer unha lista, e ao igual que os compañeiros que fixeron aportacións antes, podo engadilo na guía. Vale, de acordo. Graciñas. Bueno, compas, eu deixo, pues vale, bicos apertas a todas, todos e todes, de acordo. Ao Cristal, graciñas. Pois se non tedes ninguna dúbida máis, convidarvos eso, a que fagades algúns vídeos de proba e non los fagades chegar. A partir de aí, agradecerlle a Antía que se prestara para dar esta pequena formación. Agardamos que vos resultara interesante e que eso, e sobre todo, pois que vos quededes coa idea de que nunca íamos sair de aquí sendo Juan Antonio Bayona, pero sí que unha introducción, como todo, pois cando le vedes 20 vídeos feitos, todo isto vos parecerá moi moi sinxelo. Como sempre, o vídeo estará disponible nos próximos días a través da canle de YouTube de Podemos Galicia, por se precisades volver a él para calquera cuestión. Como sempre tamén, pois insistir na disponibilidade total para que calquera dúbida, calquera cousa que vos xurda, a consultedes con nos. Agradecervos eso a todos e a todas estar un domingo máis aquí, que como sempre pois é un esforzo que se valora, e desexarvos que teñades un día magnífico. Vémonos pois en principio en 7 días, aparte de polas canles da organización. Vémonos eso en 7 días para
para traballar un pouquiño o uso do galego nas redes e demais. Graciñas a todos e a todas, e novamente a Antía, porque bueno, non é fácil nada. Non é fácil dar as formacións, e menos con estas limitacións técnicas que nos impoñen o formato. Moitas gracias, compañeira, por prestarte, e bo día a todos e a todas. Igualmente, gracias a todos. Gracias, Antía. Gracias a todas. Hasta luego, buenos días. Gracias. Gracias, chao.